movida de Vigo traspasou fronteiras nos anos 80, pero como adoita ocorrer, nada se orde por casualidade. Nos 60, a cidade atlántica máis dinámica de Galicia era un crisol de actividade onde unha nova xeración tomaba como guía o estandarte da nacente música anglosaxón. La gente normal, entre comillas, pues no aceptaba la historia de los DJs, ¿no? ¡Peludo! ¡Maricón! ¡Corto pelo! Corto pelo, maricón. Corta o pelo, maricón. Corto pelo, maricón do carallo. Os grupos yeyés, en vez de concertos, participaban en festivais de conxuntos músico-vocais que se celebraban os domingos nos teatros Rosalía Castro e García Barbón, ou actuaban en directo nas matinais da emisora Radio Vigo. Traballando en Radio Vigo coincidiume nos anos 60-64, coincidiume, estando eu como locutor da radio, facíanse uns festivais musicais porque había unha gran movida, entre aspas, non? Movida, unha gran afición á música e comezaban a vir aquelas guitarras eléctricas, había un cambio social. Había mucho más ambiente que ahora incluso, ¿eh? Grupos de fans y todo, ¿eh? Con grupos de fans. Sí. Cada grupo tenía su grupo de fans. Sí, pancartas y tal, como si fuéramos consagrados. A guitarra eléctrica funcionou como un elemento catalizador deste movimento pola originalidade do seu son. Empezamos con guitarras españolas con unha pastilla. A pastilla que amplificaba o sonido da guitarra, como non había cartos para amplificadores, a enchufábamos a unha radio. A radio ten aí dentro unha cousa que se chama, ou non se chamaba na época, o fono. Enchufábamos ao fono e utilizaba o amplificador da radio e o altavoz para salir pola vía o sonido. Pero tanto utilizamos que hemos tido actuacións en directo enchufados ao fono. E poñíamos aí, tiña unha radio Philips inmensa que sonaba estupendamente.